Ola a todos, hoxe estamos aquí para iniciar un novo tema, en concreto o tema número 2 que ten o título de Climas e Paisaxes. Imos comprobar como un concreto clima que se dá nunha zona en concreto acabará producindo en específico unha paisaxe particular. Por eso, ao longo de todo o ancho e o largo do noso planeta, temos diferentes climas e con eles relacionados diferentes paisaxes. Evidentemente, por exemplo, antes de empezar co apartado, se nunha zona temos escasas precipitacións, é dicir que apenas chove, pois o máis probable é que o paisaje resultante sexa desértico e, ni moito menos, nos imos encontrar bosques, como pode ocurrir no Ecuador, zonas de continuas tormentas chuviosas. Bien, unha vez temos isto claro, imos comezar como é lógico, polo principio, o apartado número 1, que imos a bautizar como o tempo e os fenómenos atmosféricos. Para coñecer e entender un pouco por onde vai ir este camiño, temos que recordar o que era a atmosfera. A atmosfera, o seu origen desta palabra ven do griego atmos, que significa vapor, aire, e esfera, que ven a significar como nos entendemos a día de hoxe, esfera. Entonces é esa capa de aire, nos imos decir capa de gases, que envolve o planeta Terra. E que é fundamental para nós, para a vida. É dicir, sin atmosfera, nós non estaríamos aquí nin ningún outro ser vivo. Por qué? Porque, ao fin e ao cabo, recolle nesa capa todos os gases fundamentais que nos respiramos, principalmente oxígeno, entre moitos outros. De igual maneira, vai ser fundamental para protegernos na radiación exterior, como pode ser a ultravioleta. Ou mesmo esta capa pode funcionar, funciona como un equilibrador da temperatura. É dicir, evita que haya moitos contrastes entre a temperatura máxima e a temperatura mínima. Se non houbera atmosfera no noso planeta, por exemplo, de noite igual nos encontrábamos a menos 150 grados, por poñer un exemplo, mentres que de día igual alcanzábamos os 50. O contraste entre un e outro é moitísimo. Por que isto non ocorre até unha atmosfera? Porque funciona como unha especie de efecto invernadoiro. Permite entrar a temperatura, pero non permite que esta fuxa. Entonces queda encerrada no noso planeta. E as temperaturas son máis estables. Pero a atmosfera tamén sirve para moitas outras cousas, ou máis ben se producen moitas cousas no seu interior, e é aquí o que a nós nos interesa neste apartado, que son os fenómenos atmosféricos. Os fenómenos atmosféricos como pode ser o vento, as precipitacións, unha nevada, a choiva, a tormentas eléctricas, o arco da vella, borrascas, etc. Todo eso tamén ocorre nas capas máis baixas da atmosfera e que nos afectan a nós no noso día a día como civilización. E para poder prevenirlas, e como sempre digo, a geografía é coñecer o entorno para adaptarnos a él e ser moitísimo máis productivos, é fundamental tamén coñecelas. Dito isto, imos empezar polo principio, que é o tempo. Se eu vos digo o tempo, que é o que entendemos? Non nos confundamos, evidentemente, con esa sucesión de pasado, presente e futuro, senón o tempo de miramos pola ventana e como está o tempo? Fai frío, calor, chove, que é o que fai? Pois, ao fin e ao cabo, o tempo podémoslo definir de forma moi simple como o estado no que está a nosa atmosfera e, ollo aquí, nun lugar e nun momento concreto. É dicir, pois ahora mesmo está chovendo, pero mañán igual fai sol. Pasado igual está nublado. Que quere dicir isto? Que o tempo sempre é cambiante. E ao ser cambiante tamén tende a ser moi difícil de predecir, sobre todo a longo prazo. Cantas veces nos pasou que estamos planeando unha actividade po fin de semana e estamos indo a luns e dimos, vou mirar o tempo. O sábado dice que non vai chover. Genial, e chegamos ao sábado e chove. Pois esa é a cuestión que vos estou dicindo. O tempo, ao ser continuamente cambiante e depender de moitos factores, volvese moi difícil de predecir, aínda que cada vez estamos máis cerca de poder predecilo. E cal é a ciencia que se encarga desta predición? Pois o que nos coñecemos como meteoroloxía. De novo, unha palabra que ven do griego antigo. Meteoros significa elevado. Loxía pode significar moitas cousas, pero nós imos entender como estudio, é dicir, estudio de lo elevado, que é o que está máis elevado que o tempo, que a choiva, que o vento. Pois é aí onde radica o significado desta ciencia. Bien,
Por que entonces o tempo cambia continuamente? Pois principalmente por tres elementos que nós coñecemos moi ben e que os notamos día a día. En primeiro lugar, a temperatura. En segundo lugar, a presión atmosférica. E en terceiro lugar, a humidade. Comezando pola temperatura, é evidente que, para definila, é evidente que podemos dicir que é o calor que a atmosfera e que é o resultado da irradiación solar. Evidentemente, se nos poñemos á sombra, vai facer menos calor que se nos poñemos ao sol. Eu creo que hasta aquí chegamos todos. Como se mide entonces a temperatura? Pois cun termómetro. Un termómetro sirve para medir todo tipo de temperatura. Cando a quen non lle pasou que, por exemplo, ten fiebre porque está enfermo, pois ponse un termómetro debaixo do sobaco, senón noutros sitios, para indicar cal é a temperatura nosa corporal, pois o mismo pode ocurrir co tempo. Mídese, como dixen, cun termómetro e a unidade de medición a que nos estamos acostumbrados é a de grados Celsius, que se representa, como vedes nesa diapositiva, con esa especie de circulito e unha C, grados Celsius. E podemos encontrar tres categorías dentro da temperatura que nos permite máis ou menos facer unha predición e amoldarnos ao tempo para ser máis funcionais. En primeiro lugar, na meteoroloxía sempre se saca a temperatura máxima e a temperatura mínima, é dicir, a temperatura máis alta nunha semana e a temperatura máis baixa nesa semana, ou nun día, ou nun mes, ou nun ano, ou no que sexa. Ao mesmo tempo, outra categoría que nos interesa é a temperatura media. É dicir, collemos a temperatura máis alta, a temperatura máis baixa, sumámolas, dividímolas entre dous, facemos a media e aí sabemos máis ou menos cal é a temperatura que normalmente se dá nun territorio en concreto. Ou, en terceiro lugar, o que coñecemos como amplitude térmica. Que ven ser isto? Pois a diferencia que hai entre a temperatura máis alta e a temperatura máis baixa. Se a diferencia é moi grande, pois imos dicir que a amplitude térmica é alta. Se a diferencia é moi pequena, a igual son 5 grados de diferencia entre a máis baixa e a máis alta, pois imos dicir que a amplitude térmica é baixa. Agora ben, cal é o significado, cal é a utilidade de todo este rollo que estou soltando? Pois ao fin e ao cabo é fundamental para a nosa vida, especialmente cando estamos vivindo en sociedade. Porque se nós de repente no día, vamos a poñer un exemplo así loco, chegamos aos 40 grados, pero logo de noite baixa moitísimo a temperatura e chegamos aos 0 grados ou aos menos 5 grados, pois ese é un problema para nós como sociedade e temos que estar atentos a que eso vai ocurrir e, por lo tanto, prepararnos para prevenilo. Agora, sin poñer xa un exemplo tan exagerado, pero un exemplo onde a amplitude térmica é alta, e que está aquí ao ladiño nosa, provincia de Ourense, especialmente en calquera pueblo máis afastado, máis preto de León. Polo verán, por exemplo, as temperaturas son moi altas, chegamos aos 40 grados sin ningún problema. E polo inverno, as temperaturas son moi baixas, chegando incluso aos menos 0 grados. Nós, como sociedade, ao coñecer eso, gracias á xeografía, podemos xa adaptarnos. E antes, pois igual se collía un atado de leña, poñíamos a maior reserva de leña posible para queimar, ter a nosa cociña de fuego, e, quentarnos e poder sobrevivir a ese frío. A día de hoxe, que estamos máis avanzados tecnológicamente, non todos os sitios, de feito na miña casa os meus pais siguen comprando leña para facer ese fuego, pero, por exemplo, nas cidades non vamos a ter un forno de leña e queimar aí a mansalva, para empezar porque é ilegal. Pero sí, podemos comprar unha estufa ou podemos comprar roupa moito máis cálida. Se non temos en conta isto, pois vai chegar o frío e imos morrer de frío, literalmente. Seguinte elemento que nos interesa aquí, pois a presión atmosférica. A presión atmosférica é o peso que ten o aire. O aire, isto que estou ahora mesmo intentando agarrar pero non podo, aínda que é intangible e invisible e non se ve, existe. E unha proba de que existe o vento. O desplazamento dese aire genera vento. E ao existir, aínda que non o podamos agarrar, pesa. E a presión atmosférica venos a dicir eso. Canto peso temos sobre o noso aire encima nosa. Nós, como seres vivos, evidentemente non o notamos. Pero que en sí o nota é o tempo. E non é o mismo que hai unha presión atmosférica alta que unha presión atmosférica
baixa. Normalmente a presión atmosférica alta, é dicir, que o aire pesa moito, prodúcese porque ese aire está frío. Cando o aire frío, condénsase, digamos que se apreta. E se se apreta nunha estancia, canto máis apretemos algo, máis cousas apretadas entran. Entonces hai máis aire, pesa máis. En cambio, se dicimos que a presión atmosférica é baixa, quere dicir que o aire está máis cálido, dilátase, entonces ocupa máis espacio, se ocupa máis espacio, colle menos aire, hai menos peso. Esta presión atmosférica mídese a través dun instrumento que coñecemos como barómetro, que é mesmo a imagen que vedes aí na diapositiva e que se mide en unidades de medida que se coñecen como hectopascais. E por último, o terceiro dos elementos en discordia é a humidade. E a humidade non ven sendo nada máis que a cantidade de vapor que existe na atmosfera. Por que se produce este vapor de auga? Pois moi simple, pola evaporación desa auga. De auga procedente de ríos, de mares, de lagoas ou incluso das plantas. As plantas teñen algo que se chama, non me sale agora o nome, a transpiración. É dicir, que esas plantas acaban expulsando vapor de aire á atmosfera. Entonces, genera máis humidade. É unha das razóns polas cales sempre se di que unha das mellores formas de loitar contra a desertificación dun terreo é a forestación dese terreo. É dicir, plantar árbores. A reforestación máis que a forestación. Por qué? Porque eses árbores son plantas, van a transpirar, van a expulsar vapor de auga e ese vapor de auga vai permitir ou facilitar que chova máis nese territorio. Pero volvendo ao tema que estábamos nos tratando, que é a humidade, que ahora mismo está relacionada coas precipitacións, coa choiva, pero non directamente. A humidade principalmente prodúcese en rexións máis cálidas. Por eso mismo, cando vos duchades, que o máis seguro que vos duchedes con auga quente, se genera ese vapor porque se está evaporando. Ou se tedes un invernadoiro na casa e descomprobar como dentro del vai facer máis calor, entonces vai dar unha sensación de maior humidade. No noso planeta, onde se producen as rexións con maior humidade? Pois nas zonas que están preto ao ecuador, que son as zonas máis cálidas. Pero con isto non quere dicir que nas zonas frías tampouco hai humidade. Por exemplo, se vedes na imagen da diapositiva ou da baixo de todo, ese sitio é de todo menos cálido. E hai néboa, eso quere dicir que esa néboa é vapor de auga condensado. É dicir, hai humidade bastante. Por qué? Porque son zonas que se ven son frías, están próximas ao mar, ou teñen uns ríos moi caudalosos, ou unha lagoa moi grande. Entonces, eso é auga que se acaba evaporando, e se evapora, pois temos humidade. Como se mide entonces este último elemento? Pois a través do instrumento que chamamos o higrómetro. Entonces, unha vez temos en conta estes tres elementos, xa podemos empezar a entender o que son os fenómenos atmosféricos. E esos fenómenos atmosféricos non son nada máis que a variación do tempo. É dicir, un pouco como os viña dicindo dende o principio deste vídeo. O vento, a nebulosidade, as precipitacións, tormentas eléctricas, borrascas, anticiclóns, que máis me queda, por exemplo, ventisca, o que sexa. Son diferentes formas de tempo que temos que dependen da combinación destes tres elementos anteriores. Empezando, por exemplo, polas precipitacións, que non só son cando cae a auga líquida, é dicir, auga, a chuvia, sino que tamén cando cae auga sólida, que isto pode se traducir en neve ou en ventisca. Porque é importante para nós como sociedade saber se chove moito ou se chove pouco, que por certo medímolo a través dun instrumento que se chama pluviómetro. Porque necesitamos un pluviómetro para saber se en certas regións chove moito ou pouco, non sei se no que nos interesa, compramos un paraguas e listo, xa está, pa diante, un chubasquero e listo, non? Pois, en principio, porque a nosa vida como sociedade xa non só depende dun paraguas. Por exemplo, se somos unha cidade, necesitamos un mecanismo complejo de desagüe, de alcantarillado, etc, etc. E se somos unha región que non está con eso preparado, no momento onde veña un chaparrón da hostia, pois vanse atascar, inundación de calles, etc, etc. Eso, entre moitas outras cousas máis.
os maiores, por exemplo, se no noso territorio chove, neva moito, pois tenemos a nuestro bien querido quitanieves. Entonces hai un servicio, unha empresa que se dedica en concreto a quitar esa neve. Ao fin e ao cabo, todo está relacionado. O físico sempre nos leva ás actividades humanas. Seguinte fenómeno atmosférico, a nebulosidade. É dicir, nós temos vapor de auga. Ese vapor de auga, se arrefría, digamos que se condensa. E o condensarse forma, por un lado, ou nubes ou néboa. As nubes son as que están no alto, no máis alto de todo. Que quere dicir que ese vapor de auga, que estaba cálido antes, polo tanto pesa menos, ascende. E ao medida que ascende, arrefría. E ao arrefriar, convírtese en nube, aí arriba. Agora ben, que ocorre coa néboa? Isto prodúcese cando o vapor de auga non lle dá tempo a ascender. Por exemplo, nos contrastes do día e da noite. No día temos calor, entonces ese vapor de auga está evaporado. Pero cando cambiamos á noite, enfríase non a medida que ascende, sino que se enfría porque se foi o sol e fai máis frío. Así que ao día seguinte, nos primeiros días, primeiras horas do amanecer, sempre nos imos encontrar con unha néboa que se acabará disipando a medida que avanza o día. Outro fenómeno atmosférico, o vento. É dicir, o desplazamento, o movimento dese aire. Normalmente, por que se produce? Por contrastes, choques entre aire frío e aire cálido. Por exemplo, como vedes na imaxe da esquerda, temos que o aire quente ascende, como xa vos repetín varias veces neste vídeo, porque pesa menos, e eso empuxa ao aire frío, porque non se fusionan, porque non se mezclan, porque teñen diferente temperatura, e ao ter diferente temperatura, antes de mezclarse, chocan entre eles. E ao chocar, un desplaza ao outro, e ese aire frío, o que, estando arriba, baixa abaixo e genera o vento. Se seguimos, temos o anticiclón, que ven sendo unha región de presión atmosférica alta. Que quere dicir isto? Que o aire que se encontra nesa región é frío. E ao ser frío pesa máis. E ao pesar máis vaise concentrándose, e digamos que forma así como un tapón de aire. E ao ter un tapón de aire, eso genera tempos normalmente estables, secos, é dicir, sin humidade, e normalmente despexados. Por qué? Porque ese tapón está aí tan férreo, tan intenso, porque pesa tanto o aire, que impide entrar outro vento máis húmedo ou choivas ou nubes nel. Digamos que como que é un caparazón de aire que ten aí e é imposible atravesalo hasta que desaparezca. E por último temos a súa contraparte. Se temos o anticiclón, tamén temos o coñecido como ciclón, máis coñecido como borrasca. A borrasca, se antes tiñamos unha presión atmosférica alta co anticiclón, agora temos unha presión atmosférica baixa. É dicir, ese aire xa non é frío, é cálido. E ao ser cálido, ascende. E ao ascender, o que vai a provocar é que quede un hueco vacío. Se temos aquí aire e este aire acaba ascendendo, o hueco que está na superficie terrestre queda sin nada, hai que rellenalo. Que o rellena? Pois o aire dos arredores que normalmente sempre está máis frío. E ao ter ese contraste entre aire quente e aire frío genera tempos normalmente inestables, cargados de ventos e de choivas frecuentes. Como se representan estes dous últimos fenómenos atmosféricos nun mapa? Pois a través do inicio das súas iniciais. Por exemplo, os anticiclóns, como vedes no mapa da dereita, representanse cunha A e sempre con liñas vermellas, mentres que as borrascas representanse cunha B e normalmente con liñas azuis. Entonces, ata aquí o apartado de hoxe. No futuro veremos un pouco que é o clima e cal é a diferencia entre tempo e clima, que son parecidos, pero con sutiles diferencias, é importante coñecelas, sobre todo po que vos digo sempre. A xeografía, ao fin e ao cabo, simplemente entender como o noso entorno físico nos afecta no noso día a día, nas nosas actividades como sociedade. Entón, ata aquí o vídeo de hoxe e adeus!